A Asociación Galega de Empresas de Software Libre e a Xunta de Galicia, a través da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, queren reducir a fenda de xénero que existe entre mulleres e homes nos estudos nos campos STEM, que son ciencia, tecnoloxía, enxeñaría e matemáticas, nas que o alumnado feminino apenas se sitúa en torno ao 30%. Para iso, poñen en marcha o programa Girls STEM, Derrubando Estereotipos, que se desenvolverá nas sete grandes cidades galegas durante os meses de setembro e outubro. Inaugurouse hoxe coa charla de Edita Lorenzo, enxeñeira de telecomunicacións e profesora na Universidade de Vigo no IES Eduardo Blanco Amor. Falamos ata agora de estereotipos, de barreiras, de por que as mulleres escollen ou non escollen unha cousa, por que os homes escollen ou non escollen determinadas carreiras, porque aquí hai rapaces e rapazas e todos vos, supoño que en algún momento vos preocupou ou non saber que rama, que tipo e de escoller de bacharelato ou se agora pensando na carreira universitaria ou na formación profesional que ides facer. Sentistes vos libres de elexir? Trátase dun programa de mentoring con mulleres referentes de recoñecido prestixio que a través de diferentes sesións de traballo achegarán a súa experiencia as máis novas, falando da súa traxectoria, clarificando dúbidas e contribuindo a derrubar estereotipos. O obxectivo do programa consiste en orientar e empoderar as rapazas con charlas inspiradoras destas directivas investigadoras que lles falarán do seu traballo para animar as máis novas a escoller se o desexan titulacións STEM. Este programa forma parte do Plan de Talento Digital de Galicia Digitalent 2020, impulsado por Amtega.